Non desaparecín. Estou intelectualmente cansa. Un pouco. Teño moitas cousas na cabeza e non gardan orde. Pero estes días de atrás a Fundación Vicente Risco fixo unha publicación cunha ligazón para descargar o manuscrito de Nosos Inadaptados, onde Risco describe e fala desa xeración nós. Lino, estou aí volvendo sobre del, escribiu Risco: éramos sinxelamente individualistas. Levo 3 días aí para arriba e para baixo, 2 días con isto. E gustoume a min este concepto de individualismo de Risco, que basicamente é a protección do eu, a fidelidade á túa personalidade, que me pareceu fabuloso, maravilloso. E gústame moito unha cousa que di: contra do ambiente social, real e ideal do noso tempo, opuñamos un celo da nosa liberdade, que os rapaces de agora halles semellar disconforme. E hai unha cousa así, cando fala da mocidade desa época, que é tan... esta idea tamén de que todo se entende en retrospectiva, de que ti, naquel tempo, xa podías ver a mudanza, non? Do pensamento social. É como que velo agora e dis... Vicente Risco tería que reparar máis fino, non? Para ver algo así. Pero o que vemos non pasa do pé para a man. E isto que di é que a min gústame moito Risco porque me sinto moi identificada, non? Coa maneira de pensar. Di: nós fixerámonos libres de todos os vencellos sen quitar un. E aí é onde digo eu, claro, el refírese a este individualismo. Eu vou mirar por min, pola miña maneira de estar no mundo, sen negar o mundo, sen negar a realidade. De feito, eu non sei de onde lin isto, pero sei seguro que Risco dixo que non se pode trazar unha liña recta do precristián á actualidade, que non podemos ignorar nin o cristián, nin moitas outras cousas, non? Que chegan de fora. Mas esa idea de individualismo, onde con todo eu aséntome no meu, protexo a miña personalidade e miro pola miña forma de estar no mundo, pareceme fabuloso, pareceme outra maneira de velo, que eu sempre critico o individualismo, pero aínda lle podo dar unha volta a iso. Daquela di iso, que eles non quitaron ningún deses vencellos. De feito, el que era orientalista, que ademais no texto di éramos orientalistas, non? Miraban a todo aquilo que estaba moi lonxe, e esa idea reflexa moi ben o desapego. Estas ideas da teosofía budistas, non? Do desapegarte das cousas, pero desapegarte non é renegar delas. E aquí di unha cousa que eu identifico moito, que tamén eran lecturas que el tiña con Krishnamurti. Hai hoxe moitos rapaces e tamén moitos homes do noso tempo e moitos vellos que din que se ceiban da patria, da relixión, da familia, de todas esas cousas ás que chaman prexuizos, sen por elo ficaren libres, porque ou son vítimas dos prexuizos contrarios ou
ao menos, fican máis suxeitos aínda ao pensamento que semella dominante na época. Porque iso de que hai que ir cos tempos é tamén un prexuízo. É moi guai. O progreso é tamén un prexuízo. A idea de mudanza e de avanzar é en sí un prexuízo. Que esta forma que el escribe aquí é moi orientalista. Cando les a Krishnamurti, que eu si que lín, non? Krishnamurti facía moito a xente facer esta especie de espiral de pensamento, non? E cando atopas a solución parece que te leva ao inicio do problema. Que eu creo que o pensamento filosófico tamén é este, non? E tes que ir atopando explicacións e sentidos que a ti che sirvan. Aí podería ser individualista, como decía Risco, non? Pois a min agora isto serviume, mas ti nunca deixas de pensar. E sempre volves porque sempre te atopas aí. De feito, máis abaixo, di algo así como que as culturas acaban por onde empezan. E o pensamento moitas veces tamén acaba por onde empezou. E Risco, a min parece un gran exemplo de persoa, non? Que explorou moitísimo a súa propia espiritualidade, porque opino eu, que eu todo isto que el nos conta, non? Nos seus ensaios e todo isto que lees, ele é como que foi dando unha volta, esa idea orientalista, outras culturas, outras religións, outras maneiras, e todo iso, de algún xeito, levouno de volta onde el saiu, a Galicia, a que todo xa o tiña aquí. E aí hai esta idea que eu falei unha vez nun vídeo, que para facer a vida sinxela hai que comprender a complexidade. Logo, unha persoa ten que facer todo ese camiño. Ás veces, que isto tamén o escribiu Risco nalgún sitio, creo que nun dos relatos do libro das horas, e ti a verdade xa tes diante. E para chegar a ela, precisas facer, non? Como toda esa viaxe de pensamento, e despois vela e xa estaba aí. Isto é moi risquiano. Moi orientalista tamén, pero isto é moi risquiano, non? A idea de a cultura comeza e acaba no mesmo sitio, e para chegar a ver o que tes diante, tes que mirar cara afora. E eu digo sempre, para simplificar un pouco a vida, para vivir dunha forma máis sinxela, é preciso comprender a complexidade desta. Eu identifícome moito porque eu creo que esta era tamén unha idea moi principal nel todo o tempo. E sirve para todo. E hai unha cousa tamén que me gusta moito, que na que estiven pensando hoxe moito, di, así como o noso tempo, o da xeración nós, non? Así como o noso tempo era centrífugo, o de agora é centrípeto, é gregario. Así como o deles parece que xusto quería sacar e a xente quería como sair dese centro, o actual que cando ele escribía, o actual doxe, é centrípeto. E parece que queremos traer todo cara a nós. E iso sería o outro individualismo, non? O que el di, éramos individualistas. Está correcto, porque ademais explícao. Pero ese outro individualismo que eu critico sería centrípeto. O que pasa é que o Risco era moito máis espectacular que a min, e explícao así, que é fabuloso, e non deixa de ser este
esta cousa de todo para min, non? Que eu explico así, de señora cutre, non? Que todo quero para min, quero a validación, quero o like, e quero as persoas polo que me dan. Iso, para min, é o que el diría aquí, non? Un tempo centrípeto. E logo fala dos mozos que son solidarios e di: síntense solidarios os da mesma idea, os da mesma clase, mas non é isto soio. Síntense solidarios os dos mesmos anos. E aquí usa este nós, non? Para dicir que o significado nós non era igual para aquela xeración nós que xa para a mocidade que el vía, non? Cando un do meu tempo dicía nós, se non refería endexamais aos da súa xeración, nen aos da súa clase. Referíase de cote a un pequeno agrupamento identificado no pensar ou no facer. En troques, cando un mozo de agora di nós, refírese a máis das veces aos do seu tempo, á súa xeración. Non foi outro o senso dos movementos da mocedade. E hoxe é fácil ver isto. E isto que el di aquí é algo que tamén Fromm describiu na Alemanha prenazi, non? Esa especie de ruptura na xeración onde a xente nova xa non sentía nin admiración nin respecto pola xente vella. Esa ruptura. Mas risco aquí tamén había, non? E Alemanha é como un caso moi radical onde ademais triunfou o totalitarismo, mas eu vou ler aquí a risco, e sí que era seguramente un cambio da época que pasaba en todos os sitios, non? E a min pareceme moi guai cando o podes ler nunha persoa, nun pensador que pensou o mundo desde Galicia. Porque ao fin era o seu contexto independentemente de que andou polo mundo, eso sí que tiña que ver ca súa identidade. Daquela, un pensador que pensou desde Galicia, a min tamén me é un pensador que me toca doutra maneira. Eran filósofos. Cata que eran filósofos, quero eu que o eran. E creo que, ademais, nós, ese galeguismo institucional que eu critico moito, porque o critico porque sí, e podo falar moito diso se quero, e creo que a veces estas figuras romantizounas, a outras risco ese autor, non, que está aí no medio, a outras condenounas e fíxose unha lectura deles moi desde a filoloxía, por exemplo, desde esa historia política, e ás veces ese pensamento fondo non traballamos tanto nel. E ese pensamento fondo, ese pensaban o mundo desde Galicia, e pensaban a Galicia dentro dun mundo moi grande, iso escapóusenos un pouco.